O meu nome é Basilio Otero, son mariñeiro de Burela desde os 15 anos, teño 52 a punto de cumplir. Son patrón maior da cofradía desde o ano 2008, presidente da Federación Provincial de Lugo desde o ano 2014, presidente da Federación Nacional de Cofradías do ano 2017. Estamos diante dun edificio senlleiro para Burela, a Casa da Cruz Roja, que é agora a antiga lonxa, a antiga sede da Cofradía de Pescadores. Eu me lembro cando eu era novo daquel suelo que había de azulejos blancos e negros, onde se vendía o peixe. Algún funcionario dos que hai ahora mesmo na cofradía empezou o seu traballo aquí, empezou de longeiro aquí, e agora xa levan uns anos sendo funcionario da cofradía. A verdade é que era un sitio moi senlleiro, moi rodeado do que antes chamábamos ultramarinos, porque tanto na Marosa como no Chigre se iban a comprar todos os alimentos que se levaban nos barcos. Incluso eu me lembro cando andaba con meu pai ao mar, como viñamos a mediodía para coller o bocadillo de queixo con anchoas que tanto lle gustaba a meu pai. Dende logo, dende aqueles anos ata hoxe, cambiou moito a esta zona. Actualmente é a sede da xente do mar, da xente de toda a vida. Lle puxeron un nombre moi simpático con moita razón, porque aquí onde se vende todo o peixe, onde se pesca todo o peixe en terra, é onde se encontran todas as falcatruadas que se facían daquela uns mariñeiros a outros, sempre con bon humor, evidentemente. Ahora Vivi xa lle pasou por diante. Eu non subía, ainda pensei que era paso máis. Bueno, pois nada, como vedes, estamos aquí na Moncloa. Esta é unha asociación de jubilados do mar, de xente mariñeira, e tamén afines, a dicir que na asociación pon xubilados do mar, mas afines quer dicir xente que non foi do mar, como hai por aquí algún, que veñen por aquí tamén. Foi feito con esa idea de que pudera ser xente tamén acoplarse a isto. O nome da Moncloa ben derivado de que onde estábamos antes, os vellos mariñeiros todos, ali botábase moitos párrafos dese que cada un pescaba un peixe máis grande que outro, entonces referíanse que eran mentirosos como os de Madrid, como os da Moncloa de Madrid. Por iso chegamos a poñerles aquí o nome da Moncloa. E por iso se trata que a Moncloa é a Asociación de Xubilados do Mar. Isto, antigamente, foi unha lonxa onde se vendía o peixe. Na ribera había as oficinas e aquí abaixo era onde se vendía o peixe. Chamábase a rula, a xente normalmente conocía pola rula, que hoxe en día normalmente chamase a lonxa, onde se vende o peixe, onde se tal. Pero antigamente non se chamaba a lonxa, chamábase a rula. Esa é unha expresión xa antigua. Nosotros aquí temos colgado en internet, entón temos uns horarios de visita, que veñe moita xente, non? Tanto chámanos con visitas guiadas por teléfono, como veñen presenciales. Entón aquí enseñámoslle todo canto ven, empezando polo puente do barco, empezando de como se construiu o Porto de Burela en fotos, e logo todo o historial que temos dentro de barcos, e serie de cousas, non? Como poden ser aparatos, poden ser o compás, e unha da cousa moi esencial son como se pescaba antes ao bonito, o corricán. Igual que se pesca hoxe, pero antes pescábamolo máis ben con folla de maíz. Hoxe en día xa con os adelantos que hai, xa iso foise eliminando e agora estamos pescando con pulpitos, que é máis cómodo para traballar e para todo. Igualmente pasa igual que no sistema do calamar ou do chupito. Temos aí unha serie de poteras que antes pescábase con eles, pero claro, ao pasar os anos pasa todo. Entón agora xa hai outras novedades de poteras que traen luces e veñen moito máis modernas e tan activos hoxe en día. E, bueno, isto empezou un pouco aí afora, que había unha báscula, onde se pesaban os camións do pescado, e había un cobertizo, había unha báscula, había un cobertizo, e tiña un banco de pedra, onde se reunían os que se iban jubilando, iban se reunindo aí a charlar, e a falar do mar, e máis de terra. O tema dos lunes era máis o que é o fútbol, a política, como se fai sempre, o que se os barcos pescaban, o que non pescaba, o que outro tal, o que outro cual.
E, bueno, como aí era un sitio que de inverno pois era frío, non estaba cerrado, pois o concejal do mar, que era Narciso, foi o que nos conseguiu este local. Bueno, a idea do local para os xubilados do mar, que lle puxeron eles o nombre de Moncloa, xurdeu a raíz de que eu estaba acostumbrado a ver a todos os xubilados do mar nunha especie de visera, vamos a decir, que había enfrente dese local, enfrente da Cruz Vermella, non? Entonces, bueno, entre eles, entre as persoas que había entre eles, estaba meu pai tamén, non? Bueno, ele sempre me dicía, pero non vas facer algo para quitarnos o frío de inverno. Tesnos que poñer aquí un banco, tesnos que poñer algo isto cómodo, porque bastante xa fixamos por aí polo mar, bastante frío pasamos, e eu creo que merecemos un sitio un pouquiño máis digno e tal. Efectivamente, tiñan toda a razón. Empecé a xestionar con Portos de Galicia, onde está o edificio da Cruz Vermella, porque o propio edificio ese pertenece, digamos, a Portos de Galicia. Había unhas oficinas ali, e naquele momento, a partir do 2004 ou 2005, foi cando esas oficinas deixaron de estar ali, que eran as oficinas de servicios portuarios. Entonces empezamos a xestionar con Portos de Galicia a remodelación dese local, para que eles tuveran, vamos a dicir, un local xa estable, definitivo. E así foi. Empezamos, inaugurouse, creo que no 2008, xa non estaba eu había marchado no 2007, pero, bueno, a xestión, digamos, foi esa. Estou moi contento, moi orgulloso de haber colaborado e haber participado en algo tan importantísimo como é o bienestar das persoas que anduveron ao mar toda a vida e que teñen, digamos, esa representación tan importante nun pueblo como a Burela.